tardes a todos. Damos comezo á sesión plenaria do venres 26 de setembro do 2025. Na orde do día, a parte resolutiva, punto número 1, é a toma de coñecemento da renuncia ao cargo de concelleira presentada por dona María Teresa Villaverde Pais e a renuncia anticipada presentada por don Tomás Pedrosa Breña. A solicitude de remisión de credencial á Xunta Electoral Central. Vou paso a secretaria para que lea. Vou a ler a parte dispositiva do acordo. A vista do anterior, e no cumprimento do artigo 182 da Lei 5/1985 de 5 de xuño de réxime electoral xeral, así como a instrucción da Xunta Electoral Central de 30 de xaneiro de 2025, o Pleno Corporativo primeiro toma coñecemento da renuncia ao cargo de concelleira desta corporación presentada por dona María Teresa Villaverde Pais mediante escrito do día 18 de setembro de 2025 con rexistro de entrada 1514, renuncia que se fai efectiva neste momento. Segundo, toma coñecemento da renuncia anticipada ao cargo de concelleiro desta corporación presentada por don Tomás Pedrosa Breña, presentada mediante escrito do día 18 de setembro do 2025 con rexistro de entrada 1515, renuncia ratificada persoalmente ante a Secretaría da Corporación o día 18 de setembro de 2025. Terceiro, ordena remitir certificación deste acordo á Xunta Electoral Central para que expida credencial acreditativa a favor de dona Jéssica Fernández Miguens, que ocupa o lugar número 8 da candidatura do Partido Popular nas eleccións municipais de maio de 2023. Boletín Oficial da Provincia da Coruña 82 de 2 de maio de 2023, para que poida tomar posesión do seu cargo. Tomado coñecemento do punto número 1, pasamos ao punto número 2, que é a aprobación das seguintes actas: sesión ordinaria do 24 de xullo de 2025, extraordinaria do 3 de setembro de 2025, extraordinaria urxente do 16 de setembro de 2025 e extraordinaria e urxente do 18 de setembro de 2025. Algo que alegar neste punto? Votamos, por tanto, a aprobación das actas. Votos a favor? O punto número 3 é a inclusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia. Non hai ningún. Vale. Pasamos, por tanto, á parte de control. O punto número 4, dación de conta das resolucións da Alcaldía da 409/2025 a 523/2025. Punto número 5, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local, sesión do 24 de xullo de 2025 e 3 de setembro de 2025. Punto número 6, dación de conta dos informes de intervención en relación á LOEPS. E o punto número 7, dación de conta do período medio de pago do segundo trimestre do 2025. Dito isto, punto número 8, inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Aquí temos, bueno, non sei se vostedes teñen alguna tamén, vamos a presentar nos a nosa, o Grupo Popular. Bueno, si que podes xa pasar, pero si que vamos primeiro a votar a urxencia, pero podes xa pasar. É unha moción polo tema de apoio ás medidas fronte aos incendios forestais. Sin entrar de momento ao debate do fondo do asunto, a urxencia entendemos que, bueno, o verán pasou o que pasou, non acabou o perigo aínda, e creemos que é un asunto que hai que tratar neste momento as medidas que vamos a proponer aí para instar as distintas administracións a evitar estes problemas. Non sei se queren comentar algo respecto á urxencia do tema. Bueno, pero o fondo do asunto é despois, primeiro vamos votar a urxencia e... Algo que comentar sobre a urxencia, señor Moleto? Votamos entonces primeiro a urxencia e despois entramos ao fondo. Votos a favor da urxencia? Vale.
Pois, vai na ler... Vale, exposición de motivos. Galicia sufriu no mes de agosto de 2025 unha vaga de incendios forestais de magnitudes sen precedentes en Galicia. A provincia de Ourense concentra a maior parte dos focos, con incendios de gran magnitude xunto con outros municipios da provincia de Lugo e zonas da provincia da Coruña e Pontevedra. Esta traxedia, ademais das consecuencias ambientais, puxo en risco vivendas, explotacións gandeiras e agrícolas, infraestructuras públicas e, sobre todo, a vida das persoas. Vivimos nunha situación de incendios anómala e de especial virulencia polas condicións climáticas actuais. As investigacións en marcha indican que a gran maioría destes incendios foron provocados, unha realidade que engade dor á devastación sufrida e que pon de manifesto a necesidade de seguir reforzando a loita contra os incendiarios, a persecución penal destes delitos e as campañas de concienciación cidadá. Galicia non pode tolerar que o esforzo de tantas persoas e o valor do noso patrimonio natural quede á mercé da acción irresponsable e criminal dunha minoría. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, exerceu un papel de liderado claro e firme, desprazándose en varias ocasións ás zonas máis afectadas, supervisando o operativo a diario e transmitindo á cidadanía mensaxes de serenidade e confianza. O presidente destacou que houbo máis medios que nunca e que a decisión de activar a máxima emerxencia foi clave para garantir unha resposta rápida e eficaz. Resulta necesario subliñar que estamos ante un esforzo histórico en extinción no que o Goberno galego despregou o maior dispositivo da súa historia. Máis de 3.000 profesionais do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, máis de 200 bombeiros, GES e Protección Civil, 343 efectivos en brigadas municipais, 380 motobombas, 39 bulldozer, 12 batracios, máis de 30 medios aéreos e persoal da Policía Autonómica, da UME e das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado. A resposta da Xunta de Galicia, a través da Consellería do Medio Rural, foi inmediata e contundente. Ademais, na provincia de Ourense, activouse o nivel 2 de emerxencia o día 12 de agosto, o que permitiu mobilizar todos os recursos disponibles, incluída a Unidade Militar de Emerxencias, que se sumou aos medios autonómicos e locais. Compre poñer en valor o extraordinario esforzo realizado por eses efectivos despregados. Grazas á súa entrega e valentía, tamén de centos de voluntarios e veciños que colaboraron activamente, salváronse vidas humanas, protexéronse vivendas e minimizáronse danos que de outra maneira poderían ter sido aínda maiores. A virulencia dos lumes, favorecida polas condicións climáticas extremas e pola seca acumulada, obrigou a priorizar a defensa das persoas e das vivendas mediante unha triaxe e redistribución constante dos medios no territorio. Dende o primeiro momento, solicitouse a colaboración do Goberno Central con especial insistencia na achega de maquinaria pesada e medios aéreos adicionais. Unha vez controlada a emerxencia inmediata, ábrese agora unha nova etapa, a da recuperación. O impacto destes incendios é enorme. Miles de hectáreas de monte quedaron devastadas, con graves riscos de erosión e perda de biodiversidade. Familias, agricultores e gandeiros viron como o lume destruiu as súas explotacións, maquinaria, colleitas ou pastos. Tamén o sector turístico e hostaleiro de moitas comarcas sufriu un duro golpe pola paralización da súa actividade en pleno verán. Neste sentido, o Goberno galego está ao carón dos afectados polos incendios, impulsando un gran esforzo técnico e económico para atender ás necesidades dos veciños damnificados polos lumes. Tal e como anunciou o presidente, a Xunta habilitou de maneira inmediata e urxente un paquete de axudas para que as persoas damnificadas poidan solicitar compensacións sen demora. Estas axudas están dirixidas tanto a familias como a explotacións agrogandeiras e empresas locais, conscientes de que a recuperación económica e social das zonas afectadas é unha prioridade. Para facilitar a súa tramitación, o Goberno galego xa ten abertas 16 oficinas próximas ás zonas afectadas, nas que prestarán servizo medio centenar de empregados públicos. Está a traballar a reo co compromiso de resolver todas as solicitudes no prazo máis breve posible. Ademais, tamén está a disposición dos cidadáns o teléfono de información 012 que se verá reforzado. Así mesmo, desenvolves un plan específico de restauración hidrolóxica e forestal para frear a erosión, recuperar o solo e favorecer a regeneración natural da vegetación. Nesta nova etapa, compre destacar tamén o traballo de prevención levado a cabo no marco do Pladiga 2025, que inclúe actuacións estratégicas como a creación de áreas cortalumes en máis de 1.000 hectáreas, faixas auxiliares de pista en preto de 970 hectáreas, mellora de máis de 400 km de pistas forestais, tratamentos silvícolas preventivos, queimas prescritas en máis de 1.400 hectáreas e a revisión e mantemento de máis de 5.000 puntos de auga. A isto engádense subvencións de 3 millóns de euros destinadas á prevención de danos nos bosques, que permitirán actuar en máis de 4.000 hectáreas. Só entre abril de 2024 e marzo de 2025 xestionáronse máis de 60.000 hectáreas de superficie
preto de 5.000 km de vías, 17 km de sistemas silvopastorais, case 4.900 puntos de auga e máis de 47.000 hectáreas de parcelas revisadas no estado da súa biomasa. Neste mesmo eido é salientable o convenio de colaboración coa FEGAM e coa empresa pública SEAGA para a xestión da biomasa preto das vivendas. A pesar de que a lei atribúe a responsabilidade da limpeza das faixas de protección aos propietarios e subsidiariamente aos concellos, a Xunta de Galicia leva desde 2018 asumindo un papel activo para facilitar esta tarefa. O último convenio, vixente ata o 31 de decembro de 2024, foi renovado este ano cunha dotación de 12,25 millóns de euros, 7,75 achegados pola Consellería do Medio Rural e 4,5 procedentes do Fondo de Cooperación Local. No marco do convenio anterior, inspeccionamos preto de 2,34 millóns de parcelas, que supoñen máis de 170.000 hectáreas, emitíronse máis de 590.000 notificacións e publicáronse case 357.000 referencias catastrais. Estes datos amosan a eficacia dun instrumento que axuda aos concellos a cumprir unha tarefa imprescindible para garantir a seguridade das persoas e dos bens. Ademais, o Goberno galego vende anunciar que a Xunta axudará aos concellos a asumir a xestión e limpeza das faixas secundarias naqueles municipios de menos de 10.000 habitantes, identificando así, mesmo cos concellos, as rozas máis urxentes e prioritarias. Tendo en conta que estes incendios foron, na súa gran maioría, provocados de maneira intencionada, estamos obrigados a reforzar as políticas de prevención e vigilancia, creación de franxas cortalumes, mantemento de pistas forestais, depósitos de auga estratégicos e incremento das tarefas de control durante os meses de maior risco. E, ao mesmo tempo, a intensificar a persecución penal dos incendiarios e as campañas de concienciación social que contribúan a erradicar esta lacra. Por todo iso, resulta imprescindible que todas as administracións, a Xunta, o Goberno Central, as deputacións e os concellos traballen conxuntamente nun marco de cooperación real e efectiva, sumando recursos e experiencias para mellorar a planificación, prevención e capacidade de resposta. Finalmente, é necesario salientar o esforzo orzamentario realizado pola Xunta de Galicia cun investimento en 2025 que rolda os 180 millóns de euros na Dirección Xeral de Defensa do Monte, dos cales uns 50 millóns se destinan especificamente á prevención. Se sumamos outras iniciativas da Consellería do Medio Rural, en especial da Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal, a cifra total ascende a uns 200 millóns de euros. Entre estas medidas, compre citar o Plan Anual de Recuperación da Terra Agraria, o Plan de Pastos, as axudas para a recuperación de soutos, a creación de novas superficies forestais, a xestión activa de frondosas, o fomento da boa gobernanza da propiedade forestal privada e o apoio ás agrupacións forestais de xestión conxunta. Por todo iso, as propostas de acordo serían a primeira, instar a Xunta de Galicia a resolver con axilidade e celeridade as axudas habilitadas en apoio ás persoas, familias, empresas e explotacións gandeiras e agrícolas afectadas polos incendios. Segunda, solicitar ás administracións competentes estatal e autonómica no ámbito das súas competencias, nomeadamente Augas de Galicia e Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que se intensifiquen e coordinen as medidas de recuperación ambiental, incluindo actuacións inmediatas de protección do solo, restauración hidrolóxica e forestal e plans de recuperación da biodiversidade das zonas queimadas. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a fortalecer os programas de prevención e vigilancia en colaboración cos concellos, garantindo o reforzo das brigadas, a mellora das infraestructuras de defensa e a limpeza de masas forestais nas zonas de maior risco. Cuarto, propoñer a creación de mecanismos de coordinación permanente entre Xunta, Goberno Central, Deputacións e Concellos para mellorar a planificación, prevención e a capacidade de resposta fronte a futuros episodios de incendios forestais. Quinto, instar ao Goberno de España a creación dunha base permanente da UME en Galicia nas instalacións do Centro Integral de Loita contra o Lume no Concello de Toén. E sexto, dar traslado deste acordo ao Goberno de España, á Presidencia da Xunta de Galicia, á Consellería do Medio Rural, ás Deputacións e á FEGAM, convidando a todas as administracións a sumar esforzos no camiño da prevención, recuperación e defensa do noso territorio. Grupo Socialista. Sobre o liderado claro e firme do presidente da Xunta, eu creo que era a obriga dele. Eu creo que incluso se quedou corto, para o meu entender. Eu creo que a obriga dun presidente da Xunta pois é iso. E sobre todo son competencias da Xunta de Goberno.
houve máis medios que nunca, vale, pero si había medios aparcados, había motobombas aparcadas. O problema non é a extinción. O problema en Galicia non é a extinción. O problema en Galicia é a prevención. E fíxose un flaco favor a Galicia durante anos en prevención. Os que vivimos no rural sabémoslo. E os que vivimos no rural, a partir do mes de junio, estamos sempre mirando onde hai fume. E todos con medo. E ese medo ven da falta de prevención. Nesta moción, eu estou de acordo coas propostas de acordo. Nós estamos de acordo con esas propostas. Pero a mí faltame algo. A mí faltame a ordenación do territorio forestal. Eso é fundamental para a prevención de riscos de incendios. A ordenación, o ordenar a masa forestal, eso é imprescindible. Mentres que non se solucione a ordenación das masas forestales, vamos ter sempre o mesmo problema de prevención. O que se fala da empresa SEAGA, hai outra empresa pública, donde a Xunta de Galicia, a través desas empresas, se podía dar un servicio para o cidadán, para a xente maior que non pode limpar esas fincas, para a xente xoven que non sabe nin onde están, e podíaselle facilitar eso a un precio módico para que esa xente poda acceder a esas empresas e dicirle, mira, eu non podo limpalas porque traballo toda a semana e o tempo non me dá e non podo ir a esas fincas. Entonces, nós entendemos que eso é prevención. Entonces é o que votamos de menos nesta moción. Pola proposta de acordo non temos problema. Por iso nós vamos votar a favor só polas propostas de acordo, non pola exposición de motivos. Grupo Mixto? Non vou entrar a valorar as posibilidades políticas de cada quen. Todo o mundo sabe quen estuvo onde, pero a minha información quedaseme un pouco curta, porque ben se fala na exposición de motivos de cousas que agora a Xunta de Galicia se vai aos concellos de menos de 1.000 habitantes, vai limpar as baixas, etc. Pero non vexo que iso este na proposta de acordo para que non quede unha promesa valega. Entón, a mí gustaría que aparecera. Despois, eu quería, estou de acordo cos puntos, obviamente, pero quería engadir algúns máis se foran posibles. Pois, por exemplo, engadir un punto despois do 6, onde instar a Xunta de Galicia a aplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Despois, outro punto que sería reforzar o 5, exigir o reforzo e a aprobación dos servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de plantas ligadas móviles de vigilancia e dotación de medios e equipos adecuados para que atenten para que ataque aos grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais e persoal do servicio. Despois, fálase aquí no punto 1 da Xunta de Galicia resolver a seguridade e todas as axudas, pero non se fala en ningún tipo no proposta de acordo de, por exemplo, para recuperar o monte que está queimado. Entonces, a nos gustaría tamén que aparecera poñer en marcha un plan de emprego verde para a restauración medioambiental das áreas afectadas, que creemos que faltan na proposta de acordo. E despois tamén queríamos a moratoria dos eucaliptos. Demandar a Xunta a aprobación a moratoria inmediata das novas plantacións de eucaliptos para reducir a política forestal para o modelo de monte ordenado e multifuncional que se riqueza, que se máis resiliente fronte á bola de lumes, porque sabemos que o monte está localizado e iso é como encender un misto, vimoslo na bola de lumes de Portugal, vimoslo aquí, etc. Gustaríamos que me aparecera iso na moción.
Está? En primer lugar, contestando ás intervención do Grupo Socialista, está ben que se diga o que é verdade, que era a obligación de Rueda estar aí, era o seu traballo e aí tuvo que estar. O que me fai gracia é que era o traballo de Rueda e non de Pedro Sánchez, porque media España estaba ardendo, polo menos a parte noroeste, e o presidente do goberno tardou 5 días sen aparecer, porque estaba de vacacións. O sea que, bueno, hai que estar onde hai que estar, se é o deber do presidente da Xunta, máis ainda é do presidente do goberno. Estou de acordo co que di vostede de que tamén hai que facer máis prevención no tema de ordenación, no tema das masas forestais. Creo que é importante o que se pon aí, o que vai fazer a Xunta de Galicia, máis que nada, non estou falando do Lousame, polo tema da limpeza das franxas dos municipios de 10.000 habitantes, de menos de 10.000 habitantes, perdón, porque nos fai falta que nos boten unha man, porque senón isto vai ser moi complicado todo de xestionar todos os anos. E sobre o que di vostede, o señor Moledo, de incluir, de varias propostas para incluir dai, eu non teño ningún problema en instar a que se concrete, digamos, o tema da limpeza o instar a que se acelere ou se regule canto antes eso do tema das 10.000 habitantes, o que quere poñer vostede do persoal de servicio, das súas condicións de emprego, por suposto, se hai que pedir que dupliquen fondos, pedimos, non hai ningún problema. E creo que das áreas afectadas, creo que xopan algo no punto 2, o tema da recuperación ambiental, protección do solo e demais, plan de recuperación da biodiversidade e demais. Creo que aí xa entendí que vai iso. E despois o tema dos eucaliptos é o tema de sempre, pero vou dicir unha cousa que o tema dos eucaliptos, todo o que ardeu este ano en Ourense, eucaliptos había poucos, e ardeu igual, e ardeu igual, o sea que non é, a solución só non é o tema da deseucaliptación, deseucaliptar. O cal, eu si lles parece a todos, podemos añadir nas propostas de acordo instar a Xunta de Galicia en tema de que, o metelo no punto 1 da xilidade e celeridade, de que concreten como vai ser o das medidas de apoio aos ayuntamentos, concellos de menos de 10.000 habitantes, para que haxa unha regulación canto antes e sepamos como se vai facer. O tema de que se dupliquen os fondos e o tema de que se respete as condicións laborais do persoal de servizo que implica vostede. E xa lle digo, os eucaliptos non yo vou meter porque creo que é un tema bastante máis complexo que só eso, porque temos datos de que todo o que ardeu en Galicia precisamente este ano non era só de eucalipto, hubo bastante pouco. Entonces, eu creo que só dá un tema aparte, ou mellor con unha moción concreta só dese tema. Pero bueno, eu se lle parece meter eses puntos. Sí, porque sí. E queren unha intervención máis? Podemos así. Vale. Votos a favor, entonces, da moción? O Grupo Socialista creo que dixo que tiña unha moción, non? Dúas. Temos unha que nos gustaría levar en conxunto, que é sobre o 23 de setembro, que é o Día Internacional contra a Explotación Sexual. Gustaríamos, se chegamos ao acordo de levar en conxunto, gustaríamos que a ler as secretarias. Vamos, votamos primeiro a urxencia para... Bueno, vamos votar a favor da urxencia para entrar ao fondo do asunto primeiro. Votos a favor da urxencia? Quere a secretaria, prefire? Sí. Vale. É así, verdade? Digo si vai ser conxunta, pero prefiero que a Exposición de motivos. O 23 de setembro cumpríronse 111 anos da aprobación da primeira lei no mundo contra a prostitución infantil en Argentina,
Por iso, a ONU escolleu esta data no ano 1999 para conmemorar o Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Mulleres, Nenas e Nenos, lembrándonos que esta loita é universal e segue a ser urxente. A trata con fins de explotación sexual é unha das violencias máis cruéis contra os dereitos humanos. É a expresión máis extrema da desigualdade e da mercantilización dos corpos de mulleres e nenas, atentando contra a súa liberdade, a súa integridade e a súa dignidade, e interpélanos como sociedade. Lonxe de ser un problema alleo, segue a ser unha realidade que nos atravesa. Os datos son demoledores. Segundo a Oficina das Nacións Unidas contra a Droga e o Delito, o 96% das vítimas de trata con fins de explotación sexual son mulleres e nenas, moitas delas menores. En España, a situación é especialmente grave. Somos un dos países europeos onde máis mulleres son prostituídas. O 39% dos homes españois acudiu á prostitución polo menos unha vez na súa vida, o dobre que a media europea. Esta demanda alimenta o negocio da trata e coloca o noso país como porta de entrada, destino e tránsito de vítimas, especialmente mulleres migrantes en situación de gran vulnerabilidade. O Informe Global sobre a Trata de Persoas de 2022 confirma que a explotación sexual segue a ser un dos principais fins da trata, un 38,7% dos casos identificados. Das máis de 51.000 vítimas registradas no mundo, o 60% son mulleres e nenas, e delas o 91% sofren explotación sexual. En España, o Centro de Inteligencia contra o Terrorismo e o Crime Organizado registrou no 2023 que o 97,6% das vítimas de trata sexual son mulleres e nenas, datos que nos deixan un titular dramático. A trata ten rostro de muller e de nena. Neste contexto, o Goberno de España impulsou o anteproxecto da Lei Orgánica Integral contra a Trata e a Explotación de Seres Humanos, que por primeira vez adopta un enfoque integral. Esta norma vai máis alá da resposta penal e aborda tamén a prevención, sensibilización, detección temperá e asistencia integral ás vítimas. A tecnoloxía abriu novas vías para captar e controlar vítimas, especialmente menores, a través de redes sociais e plataformas digitais. Isto exixe unha resposta legal adaptada aos novos escenarios digitais, algo que non será doado, mas non por iso deixaremos de traballar para a poñer en marcha. A loita contra a trata require un enfoque integral, interseccional e sostido, que inclúa a cooperación internacional, a educación en igualdade e o fortalecemento dos marcos legais. Só así poderemos construir unha sociedade libre de explotación sexual, baseada no respecto, a xustiza e a igualdade. A prostitución e a trata están íntimamente ligadas. Sen demanda de prostitución non existiría a trata. Son dúas caras da mesma moeda. Por iso débese traballar para abolir a prostitución, convencidos de que a liberdade e a igualdade das mulleres son incompatibles coa súa mercantilización. Este 23 de setembro renovamos o noso compromiso con todas as vítimas. Abogamos por un futuro no que ninguna muller, nena ou neno sexa tratado como mercadoría e onde os seus dereitos e dignidades sexan plenamente respetados. Por todo isto, o Grupo Socialista propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, impulsar no ámbito das competencias municipais políticas públicas orientadas á loita contra a explotación sexual e a abolición da prostitución. Segundo, impulsar no ámbito das competencias municipais campañas de sensibilización orientadas a informar sobre as consecuencias da explotación sexual e a responsabilidade dos comportamentos individuais de quen acoden a ela. Nos, por a nosa parte, non hai ningún problema. No, pero non sei. Entón facemos unha moción consulta, non? Esa era a idea. Bueno, pero Hai temas que se podemos ter unha discrepancia política ou de ideas, pero que en temas como estes teníamos de estar aí. Hacemos unha declaración conxunta. Votamos, bueno, vamos a votar a votos a favor.